partículas teñen que chegar ao mesmo tempo cando acabe de pasar o avión. É dicir, unha irase por arriba, unha velocidade, e outra irase velocidade 1, e outra irase por abaixo, unha velocidade 2. Se vos fixades ben, o camiño que ten que recorrer unha partícula é máis largo por arriba que por abaixo do perfil de ala, que é como se coñece esta representación. Estas dúas teñen que chegar ao mesmo tempo, se non queremos que pasen cousas extrañas ca materia. A velocidade da de arriba é maior que a velocidade da de abaixo. A velocidade da de abaixo é menor que a velocidade da de arriba. Non? Ben, xa está explicado. Se a presión depende da velocidade e a velocidade, a maior velocidade, se a presión é menor, se a velocidade de arriba é menor, arriba a presión é baixa. E abaixo a presión como é? Alta. Por qué? Porque a velocidade é menor. Isto é o que se coñece como efecto Bernoulli, é a explicación de por que voamos avións. Vou demostrar ahora con papel, encontrei por aí tirado unha factura. Bueno, hai outros efectos, como son o efecto de Newton, pero fixades, o aire, tal como está isto, por fuerza de adhesión, o aire sale hacia abaixo, e por acción e reacción, hai unha parte que se convirte en forza tamén. Isto é Newton, basicamente. Xuntos forman as ecuacións de Navier-Stokes, non vou explicar, se me dicir que son as ecuacións máis importantes da física, desde o meu punto de vista da física mecánica, e que non se consiguen solucionar. Isto non implica que non poden volar os avións, poden se integrar numericamente, non de forma matemática. Ben, como a velocidade é máis alta por aquí arriba que por aquí abaixo, que está en repouso, a presión é menor arriba que abaixo, por tanto, querei unha solución de papel, farei que se levante. Ese é o motivo polo que se levantan os avións. Moi simple, aí vou. Levántase. Levántase por efecto da presión, porque a presión é menor. Podes probar na casa, non quedades un papel moi gordo, porque terías que soplar moito para poder levantar aí que sea moi pequeno o papel, porque a velocidade necesaria para que se produzca efecto Bernoulli é moi alta. Por eso os avións voan moi rápido, senón caerían.